que tal? Hai aquí unha nova entrega de Cocanle, este modesto magazín que pretende informar de tantas agresións medioambientais que hai na Galiza e que non son vos populi. Tamén queremos achegarvos esas loitas cidadáns, moitas veces silenciadas, para frear tanta desfeita e falaremos de alternativas, de esperanza, todo dende unha perspectiva, ou iso pretendemos, ecoloxista e feminista. A que lles fala é esta servidora, Alba Pazos, os mandos está Cristóbal López e colaboran cos contidos, botan unha mau, Monse Valencia, Xaquín Pastoriza e Alberto Rivero. Primeiro programa da primavera que empeza con movilizacións no país. O pasado domingo 21 de marzo, co gallo do Día da Árbore, celebráronse en moitos puntos do país novas concentracións contra o plan forestal. Un plan que favorecerá o monocultivo, fará os nosos montes máis vulnerables ao cambio climático e tamén os lumes e afondará na desertización do rural. E hoxe imos coñecer de preto os labores dos traballadores forestais. Entrevistamos a Rafael Fernández e Carlos Gavián de Atrifoga para saber as súas demandas laborais e as súas propostas para a mellora da extinción dos lumes, pero sobre todo da prevención. A plataforma Salvemos Catasós denuncia unha corta ilegal no souto de Cardiego, no concello de Lalín, moi preto do monumento natural destas fragas. Reclaman un plan de uso e xestión deste espazo natural protexido para evitar novas agresións. Movilizacións en varias localidades galegas denunciaron a inacción dos gobernos fronte á emerxencia climática e reclaman pasos firmes que fomenten novas formas de producir, de consumir e de vivir. Veciñas e veciños de Ribadeo póñense o uso da Illa Pancha e do Faro como apartamento turístico por parte dunha empresa privada. Pregúntanse como se concedeu permiso de explotación sen estudo de impacto ambiental. E como non teremos o noso compañeiro Alberto Rivero coa súa sección fixa, co informe cinexético, hoxe falaranos de ataques de cans de caza ao gando e de armas de caza masiva. E remataremos falando con Catalina Colla do documental sobre a loita da comunidade de Montes de Tameiga e Mos contra o pelotazo urbanístico da cidade deportiva que está a construir o Celta nos Montes de Mos. Pois comezamos este terceiro programa de Cocanle coas concentracións que tiveron lugar en moitas vilas e cidades do noso país contra o novo plan forestal da Xunta. Denuncian un plan que carece de consenso social, que fomenta o monocultivo, que fai dos nosos montes máis vulnerables aos lumes e ao cambio climático e alenta a desaparición dos montes veciñais en Mancomún, favorecendo a súa privatización. Os montes para as madeireiras, parece. Rexeitamos na súa integridade a primeira revisión do Plano Forestal de Galiza. Solicitamos a súa anulación e a elaboración de unha nova planificación do monte a partir do inventario forestal galego, aínda en elaboración, e seguindo como principios reitores a necesidade de afrontar a emerxencia climática, a preservación da diversidade de hábitats e especies, a multifuncionalidade de usos do monte, o aumento significativo do arborado autóctono, o mantemento dos servizos ecosistémicos e a sustentabilidade económica e social. Imos agora falar de incendios forestais e facémolo con Atrifoga, que é a Asociación de Traballadores de Incendios Forestais de Galicia temporais de 6 meses. Falamos con Rafael Fernández, o presidente, para que nos conte por que naceu Atrifoga e cales son os seus obxectivos. Porque nos sentíamos un pouco desprotegidos e desamparados por culpa das organizacións sindicais, tanto deles como da administración. Consideramos moi básico o noso aumento do tempo de traballo para poder vivir dignamente do que sabemos facer, do noso traballo. O noso objetivo é ese, ampliación de tempo de traballo para poder vivir. Somos un colectivo moi amplio, formado por emisoristas, vixiantes, operadores, todas as categorías de bombeiros forestais, tanto en brigadas de terra como brigadas de transportadas, conductores de motobomba, en fin. Somos un colectivo de preto de 1000 persoas que estamos loitando por salir desta precariedade. Con Rafael está agora Carlos Gavián, o secretario de Atrifoga. Dende a Ribeira Sacra ali están. Valoran cales son as principais causas polas que serán estes brutais lumes. O problema do lume en Galicia, máis concretamente en Ourense, é debido a moitos factores, principalmente ao abandono do rural, ver como están os nosos montes. A día de hoxe que isto é un polvorín, é unha bomba de reloxería que calquer día que se produzca un gran incendio forestal non vai haber capacidade humana
nin material de poder acalar ese lume. As pistas están totalmente sen limpar, vas con unha motobomba ou vas con un vehículo de incendio dunha brigada e non sabes por onde vas. Engaden que a prevención é a clave para evitar estes incendios forestais que afectan de maior xeito a provincia de Ourense. A lei de prevención aprobarase no mes de xuño, antes do mes de xuño. Creemos que é moi necesaria. Non fai falta máis que botar unha ollada ao noso redor e mirar os montes como están. Onde a Trifoga apostamos profundamente por o desarrollo da prevención. Unha prevención ocasiona menos gastos en extinción e, polo tanto, a prevención é a línea. Penso que se desde a administración tomaran en conta o tema da prevención que tan de moda está estes días, creo que nos iría mellor a todos, tanto ao persoal do servicio como a xente do rural. O 99,99% dos lumes están da man. Solución, prevención. Prevención nos meses que hai que facela. Temos todo o inverno, toda a primavera para hacer prevención, que son os meses de baixo risco. E despois a extinción nos meses de extinción e vixianza, nos meses de alto risco, xullo, agosto e setembro. Que se note a presencia do Servicio de Prevención de Incendios Forestais, da Consellería de Medio Rural, que se note a presencia de no monte, que é unha especie disuadoria en cuanto aos pirómanos. Cando empeza a época da campaña de alto risco, de verán, pois teñen a operación Centinela, pois a verdad que non sei os datos que manexan eles para decir de que eles efectivamente detectan lume. E funcionara, evidentemente tiñan que estar encarcelados a xente que lle planta lume ao noso monte. A Trifoga está máis que demostrado que aposta por a prevención, aposta por a extinción. Claro, que nos pretendemos é que se conte co personal de 6 meses para poder elaborar esa prevención. 2 meses non dan para facer prevención. A plataforma Salvemos Catasós denuncia unha corta masiva de árbores en Cardiego a escasos metros do Monumento Natural das Fragas de Catasós que estes mesmos veciños de Lalín conseguiran salvar ca súa loita dunha liña de alta tensión que ia a pasar por ali. Nós non estamos en contra de que se corten castiñeiros nin as frondosas, de feito pensamos que a xente debe plantar frondosas e non monocultivos de especies foráneas como o eucalipto, e que tamén estamos de acordo que se corten, pero non deste xeito. Unha cousa é cortar a cor da lei, facer entre sacas, cortar a superficie que se pode cortar, pero non coller unha hectárea e talala inteira polo pé. Precisamente a zona que estábamos tentando proteger, dende Casas Vellas ata o Monumento Natural, que precisamente por esta zona era por onde iba a pasar a LAT, máis menos. Vendo que non sabemos moi ben como, permiteuse facer unha tala a matarraza, que dende aquí non se ve, pero vai todo por aí abaixo, abre hacia aquel lado, na parte que temos aí detrás tamén. Para que cortas de árbores como estas non volvan pasar, reclaman agora a Xunta que aprobe o plan de uso e xestión do Monumento Natural das Fragas de Catasós, declarado xa no ano 2000, e que 2 anos despois tiña que estar feito, non está. O importante deste sitio é que estamos a escasos centros de metros do Monumento Natural das Fragas de Catasós. Ese monumento foi declarado no ano 2000 pola Consellería de Medio Ambiente e, como di a lei, a Consellería ten un plazo de 2 anos para elaborar os instrumentos que van a permitir a conservación dese monumento. En mínimo tiñan que aprobar o plan de uso e xestión. E levamos un atraso desde o ano 2002 que teria que estar feito e continúa sin facerse. Entón ese plan de uso e xestión o que implicaría é, entre outras cousas, unha contorna de protección externa á superficie do que é o monumento. Isto está ao lado dun monumento natural. Lóxicamente, se o plan de conservación estuvera aprobado, isto xa tería que estar protegido sí ou sí. Non entendemos por que se denega o ENIL e non entendemos por que pasan os anos e segue sen aprobarse dito plan, que é a obligación da Xunta. Escoitábamos o manifesto de Xuventude polo Clima nunha das numerosas movilizacións que tiveron lugar o pasado 19 de marzo para denunciar a inacción dos gobernos fronte á emerxencia climática. Fartas de falsas promesas e políticas nefastas, reclaman un futuro e unha vida digna. Piden un novo sistema que poña a vida do planeta e as nosas vidas no centro. Un ano máis, activistas de todo o mundo unímonos para denunciar a inacción dos nosos gobernos fronte á emerxencia climática. Esta vez, afrontamos tamén unha gravísima crise sanitaria que sacude o globo, consecuencia directa da perda da biodiversidade e dun proceso de globalización
que non coñece límites. Segundo as Nacións Unidas, a falta de ambición e de compromiso dos países lévanos cara a un aumento de temperatura global moi por riba dos 3 grados que provocaría consecuencias catastróficas para as sociedades humanas e os ecosistemas. A xuventude volve ás rúas empurrada pola ausencia da situación. É imposible obviar que a crise climática xa está aquí e que xa estamos a sufrila. Necesitamos cambiar de rumbo, baixar o ritmo e falar de necesidades, de vidas, corpos e ecosistemas, de saúde comunitaria planetaria. Cambiamos de tema, non sei se coñecedes ese lugar fermoso que está en Ribadeo, que é a Illa Pancha, onde hai un faro datado de 1857, un faro do que non podemos achegarnos porque, por desgracia, está a ser xestionado por mans privadas. Imos a falar deste tema en profundidade con Antonio Gregorio Montes, co que está a nosa compañera Monse Valencia. Que tal, Monse? Sí, boa tarde. A ría de Ribadeo, na que se sitúa a Illa Pancha, é zona de especial conservación, é humidal protexido, é zona de especial protección dos valores naturais, é reserva da biosfera, é zona húmida de importancia internacional e é zona de especial protección das aves, figuras de protección internacional, europeas e autonómicas. Pese a isto, a Autoridade Portuaria no ano 2016, cando o Partido Popular gobernaba no Estado, autoriza a explotación privada do faro para apartamentos turísticos e para unha cafetería, sen o preceptivo informe ambiental que avalíe as repercusións da explotación turística e sen autorización da Xunta de Galicia baseada na Lei do Solo. Antonio, cal é o voso percorrido dende o colectivo en canto ás demandas presentadas ante as distintas administracións? A historia empezaría fai unha década coa idea do goberno de potenciar os faros e de aproveitalos de algún xeito. Eso daría lugar a Faros de España e, ao final, pois aparece aquí no tabueiro de anuncios do Concello que hai a posibilidade de unha concesión do faro de Illa Pancha a unha empresa privada. Prácticamente non nos enteramos e non chega a ser porque unha entrevista ao alcalde considerou algo así como unha recompensa por a forma de traballar do goberno municipal. A cuestión está en que a illa ten, por así decirlo, tres patas a considerar. Está, por un lado, a parte ambiental, que, como dixeche, pertenece a varias figuras ambientales de conservación da natureza, pero está tamén unha parte que é social, é un lugar público que pasa a ser xestionado por unha empresa privada, con un anuncio en Ferrol, non aquí anunciouse de que se anunciaba en Ferrol, nada máis. E non só eso, senón que tamén é un símbolo local que ahora mismo poderíamos decir que está, en certa forma, eclipsado polas catedrais, pola fama das catedrais, pero que é o símbolo tradicional de a ría de Ribadeo. Entonces, que é o que temos? Temos unha illa a que se pode acceder por unha ponte, dous faros, un faro moderno que sigue ejercendo de faro, e o faro antigo de 1857, que é o que está concedido a unha empresa para apartamentos. A illa son 10.000 metros cuadrados, máis ou menos. A concesión son 500 metros cuadrados, pero se tenen a chave da porta, eso significa que a concesión real é dos 10.000 metros cuadrados, co cual, entre outras cousas, se pasa a outra figura de concesión con outras características diferentes das que ten o contrato actual de cesión do faro. No medio, pois, está eso, cerrada a porta solamente para os visitantes do faro residentes no apartamento en estos momentos. Seguindo un pouco a historia, sería, presentouse un proxecto para a cafetería máis apartamentos, ese proxecto deuse para atrás, entonces se presentouse por separado, unha parte para apartamentos e outra parte para a cafetería.
aí hai un desglose que non ven a conto e que tamén incide en rebaixas de consideracións de necesidades medioambientales de unha forma que estimamos que é fraudulenta. Ben, nun primeiro momento acabas acabando os apartamentos. Polo medio hai máis cousas, hai temas como a traída de augas ou temas como o asunto de onde van as augas fecais que aínda está sin resolver. Cando nos entramos, pois empezou o tema, pois, eso, de formar un grupo para levar isto do mellor xeito posible. O grupo conseguiu o mesmo verán da súa creación 700 seguidores en Facebook un pouco máis tarde pois un número equivalente de sinaturas en papel. Por así decirlo, logrando retrasar cousas, pero non logrando rematar. A concesión é por 10 anos, dos cuales xa levan pasado máis de 5, é posible que se establezca un aumento de outros 5 anos. Hai unha cantidad de incumplimentos, entendemos que hai unha cantidad de incumplimentos polo medio tremenda. O último paso que demos foi a constitución de unha asociación que está en marcha, pero por cuestión de medidas de COVID e estas cousas, pois por o momento está un pouco aparcada, seguindo funcionando simplemente como un grupo de xente que está interesada en que isto vaya ben. Antonio, polo resumo tan maravilloso que nos faz, que faz que contextualicemos a problemática que vos atopades ou que nos atopamos todas as galegas e galegos na Illa Pancha, que lembremos que está moi pretiño, como dicías, da Praia das Catedrais. Creo que a vosa loita debera dar froitos en positivo, porque levades unhas demandas moi ben organizadas. Sei que tamén acudistes á Fiscalía. Cal é a resposta, xa para rematar, cal é a resposta que estades recibindo das distintas administracións? Hai esperanzas de que a loita do voso colectivo chegue a bo porto? Evidentemente, Puertos del Estado, que está interesada e implicada directamente, foi quizá a máis negativa, pero logo está o caso de Xunta por un lado, Concello por outro, que simplemente o que fan é recibir o que di Portos e darlle carta de validez. Fronte a isto está o defensor del pueblo, que puxo un pouco os puntos sobre as is, dicindo, non, isto non é así, ten razón. O que pasa é que chegou o momento en que nos dixo, bueno, eu xa non podo seguir máis adiante. Ahora estamos precisamente con unha segunda fase debido a os movimentos e as obras que se están realizando últimamente, pero ainda pronto para ver como resulta, non? A Fiscalía, entramos xa nestes momentos, pois prácticamente fai un ano en contacto con ela, máis ou menos foi dando esperanzas, pero largas. Polo momento, pois, eso é o que hai, xa digo, seña, logramos retrasar as cousas, pero polo momento non hai nada. Pois nada máis, Antonio, esperamos seguramente que esteas por aquí noutro programa e que o gallá que nos avances, que a loita do colectivo polo noso faro foi a ben. Grazas unha vez máis, Antonio. É o momento agora de ir cunha das seccións fixas deste programa de Cocanle. Alberto Rivero vai falarnos hoxe de ataques de cans de caza ao gando e tamén de armas de caza masiva contra o xabarín e outras máis cousas. Todo o teu compañeiro. Moitas grazas, Alba. Pois imos abordar a problemática nesta nova entrega do informe cinexético dos ataques de cans ao gando. Resulta que últimamente a prensa parece que está a descubrir que hai ataques de cans ao gando. Recentemente en Ponteareas, pois un suposto cazador furtivo soltou 17 cans que remataron por facer un ataque masivo a unha explotación gandeira en extensivo. Dicer que as medidas preventivas tanto valen para cans como para lobos, pero si é certo que quizás debido a que os ataques de lobos si están indemnizados, moitas veces se tende a
tapar este tipo de situacións, non? Sobre todo cando os cans teñen dono e estes pois, non queren meterse nun problema cos veciños, non? Entón, bueno, se meten por logo e asunto arranxado. De momento ainda non foi identificado o suposto cazador furtivo, non? Entón, bueno, se sabe, non foi detido, se sabe máis ou menos quen é, pero, bueno, non por suposto que furtivo, supoño que nas próximas datas teremos noticias. Curiosamente, naqueles lugares onde non hai lobo, os ataques de cans están á orden do día. Por exemplo, en Ibiza, hai todo un protocolo que se está a pôr en marcha agora polos reiterados ataques de cans xogando, e ollo, non cans asilvestrados ou abandonados ou errantes, como querades chamar, senón cans que teñen dono, é dicir, o que estaríamos falando de unha tenencia responsable de cans. Na maior parte das ocasións este caso son de caza. Recentemente, precisamente, cans que se perderan dunha actividade de caza que foron capturados con posterioridade polos agentes rurales de Cataluña provocaron en Lleida a mortalidade dun rebaño de 250 ovellas. Con isto que queremos dicir? Que, bueno, que parece que hai sectores que están moi interesados en tapar este tipo de episodios e botarle toda a culpa ao lobo, non? Porque, bueno, parece que o lobo pode con todo. Pasamos ao seguinte tema, que sería unha recente resposta por parte do Ministerio do Interior a unha pregunta que lle fixo un senador de Compromís no Senado sobre o número de armas que hai en España. Curiosamente, as provincias con máis armas de España son Barcelona, Madrid, Sevilla e Valencia. No caso de Galicia, teríamos unhas 150.000 armas, sendo a provincia da Coruña que máis armas de caza ten, seguidas da provincia de Pontevedra, Lugo e Ourense. Non pensedes que isto significa que temos 150.000 cazadores en Galicia, xa que moitos teñen varias armas, e cada unha delas está de alta, polo tanto, tamén estarían incluídas as armas de caza que se usan para tiro olímpico por parte de xente que non caza, que non exerza caza como actividade habitual, non? Somos 2,5 millóns de galegos, máis ou menos, co cal bota de contas que de cal era a proporcionalidade en realidade das persoas que son cazadoras con respecto á poboación total. E por último, bueno, facer un chamamento a que vixiedes estes días, porque están a aparecer bastantes lazos de caza, ao parecer. Os lazos de caza é un artiluxo prohibido, non? Que consiste en un lazo corredizo de metal que se coloca en pasos de fauna, habitualmente en Galicia para o xaín, ainda que pode caer calquera cousa. Con isto, cada vez que atopedes moito cuidado, principalmente chamar o 112, que os axentes de medio ambiente se personen no lugar. Sin máis, ata aquí o informe cinexético desta nova entrega de Ecocanle. Devolvos con algo. Estamos xa acabando, ora imos a falar de un documental que en maio estará xa nas pantallas. É sobre a loita da comunidade de Montes de Tameiga en Mos, unha loita contra o pelotazo urbanístico da cidade deportiva que o Celta está a construir nos Montes de Moa. Xaquín Pastoriza está con Catalina Colla desta comunidade de Montes de Tameiga que participa neste documental e coñecemos máis sobre el. Que tal, boas? Hola, Alba. Estamos aquí en Mos, nos Montes de Mos, con Catalina Colla, que é secretaria da Asociación Veciñal A Portela, de Tameiga, e nos vai comentar como está a cuestión da loita dos comuneiros e comuneiras desta localidade contra o proxecto de cidade deportiva do Real Club Celta, que é unha operación claramente especulativa. Hola, Cata. Hola, que tal? Ben, podedes contarnos as novidades sobre este contencioso co Real Club Celta, non? Por que vos opoñedes a este proxecto? Bueno, a ver, nos estamos totalmente en desacordo co que queren facer nos nosos montes. Date conta de que a comunidade de montes de Tameiga abarca unhas 90 hectáreas, das que leva o macroproxecto do macrocentro comercial, leva todo os terreos,
que abarca a Comunidade de Montes. Entonces estamos totalmente de desacordo porque ademais é un crimen contra a natureza, porque o que pretende é urbanizar todo o monte, cando a Comunidade de Montes contempla con un proxecto que ten de reordenación do territorio ahora mismo en 5 o 10 anos quitar todo o eucalipto e plantar plantas autóctonas, facer plantacións autóctonas, carballo e castaño. Nosos políticos o que queren facer é urbanizar todo este monte con a repercusión importante a nivel climático. Recentemente presentáchedes unha denuncia contra o Concello de Mos e contra a Real Cruz Celta por este proxecto, ¿no? Tamén houve un varapalo xurídico para a alcaldesa de Mos, ¿no? Unha sentencia que vos deu a razón, ¿no? Pensades que nesa loita ese camiño pola vía do contencioso pode ir para adiante? Pensamos que sí, porque nos creemos que isto é prevaricación de libro. Por un lado, a Comunidade de Montes presentou polo contencioso unha denuncia directamente ao Concello e ao Real Cruz Celta. Por outra banda, a Asociación de Veciños presentou na Fiscalía de Vigo tamén unha denuncia. A denuncia á Fiscalía da Asociación de Veciños que fixemos faise porque entendemos que a licencia dada para a construción da cidade deportiva poderían ser constitutivas de delito de prevaricación administrativa. O máis curioso de todo isto é a rapidez coa que se otorga a licencia por parte do Concello. Estas obras autorizáronse en terreos rústicos de protección forestal. E o maior problema é reparar o dano feito, porque estamos seguros de que estas obras da cidade deportiva son ilegais. O dano está feito. Nunca se poderá volver ao monte ao estado natural no que estaba. Non se pode urbanizar. Claro. A actitude da alcaldesa de Mos, Nidia Arévalo, que, bueno, teimou en denunciar os veciños por un suposto tema de recibos falsos que logo a xustiza quitoulle a razón, non? Como valorades vos esa intimidación? Sigue sen pedir desculpas? Sí, sigue sen pedir desculpas e ademais está facendo unha persecución á voz dos veciños, o sea, os veciños temos voz en todo isto e queremos dar a entender de que nos está perxudicando e ela o que busca é o enfrentamento e non oír a vontade da veciñanza. O tema das facturas falsas fai ver o nivel político deste Concello, porque as facturas falsas inventoulas ela para beneficiarse nas eleccións e desprestixiar a Comunidade de Montes. Entonces tuvo a gran ocurrencia de denunciar estes feitos á xustiza, que non lle deu a razón. Entonces en todo este tempo acusou e insultou a veciñanza. Chegou a decir que os veciños éramos banda armada. Ahora houve recentemente tamén un informe da Confederación Hidrográfica de Miño-Sil, ¿no? Que vos daba razón na cuestión das augas, ¿no? Pensades que isto vos axuda na loita? A Confederación Hidrográfica deu un informe negativo porque para suministrar agua á cidade deportiva non está contemplado de como se vai facer ni como a depuración desas augas. Entonces, claro, non tendo estes permisos dados, non. Ademais, o plan especial é unha cousa que se tiña que facer antes de facer a cidade deportiva. Xa se construiu a cidade deportiva sin estar ese plan especial aprobado. E agora estás participando nun documental de Ecoloxistas en Acción sobre que recolle a vosa loita, ¿no? Que vai pasar ás pantallas, ¿no? Que se vai estrenar en breves, ¿no? Sí, estamos deseando que se estree porque xa está filmado de aí 3 meses ou 4 meses e por a pandemia de momento non se pudo estrear e recolle un pouco todos os 3 anos de loita da parroquia. Pois rematamos este novo programa de Cocanle e imos facelo como a sempre cunha reflexión. Desta volta son ideas que extraemos do manifesto que a Xuventude polo Clima leu nesas accións climáticas que informábamos. Vivimos nun sistema depredador que non entende de ciclos naturais nin das vidas que habitamos neste planeta. É momento de baixar o ritmo de un cambio radical. É momento de falar de corpos, de saúde, é momento de falar de ecosistemas e necesitamos accións valentes, non necesitamos parches, necesitamos pasos adiante que se poñan as nosas vidas no centro e para iso non poden beneficiarse os de sempre, por unha vida digna e un futuro digno. De Cantón.